Ola, que tal, querida xentiña? Hoxe vou facer o caldo. Bueno, hoxe non, mañán. Pero o caldo hai no que empezar a facer 1 ou 2 días antes, porque hai que poñer cousas de mollo, hai que poñer cousas a salar, cousas a desalar. Hai miles de recetas en todo Galicia que nos contan cales son os nosos antepasados, de onde vimos, por que se comían esas comidas. Miles, pero desde logo o caldo é unha delas. Caldo ou cocido? Hai diferencia? Pois claro que sí. Non é o mesmo comer unha tasiña de caldo que un plato de un bo cocido, aínda que todo sale da mesma pota. Encántame saber, aprender e compartir tradicións da nosa terra. E a parte da receta, vouvos a compartir o que miña nai me enseñou a min, os diferentes tipos de caldo, que seguro que hai moitísimos máis. Pero estes son os que eu sei, e teñen nombres curiosos, aínda que son moi diferenciables entre sí. Temos caldo, caldiño, caldallo, caldaretallo, jaldrumada, caldo dos defuntos e papa lambersa. O caldo é aquela ajuiña que despois de botarlle a coser un cachiño de jaliño ou así, se lle daba ás mulleres cando estaban recién paridas. A jaliña comía o home e a muller, para que lle volvera ben a matriz ao seu sitio, pois dábaselle o caldo. O caldo da jaliña, que non deixa de ser o que hoxe se lle conoce como un consomé. Despois temos o caldiño. Prefiérese máis o que se come na tasa. Leva unha agua boa do caldo, e lentellas, patatas e un pouquiño de verdura. Logo temos o caldallo. O caldallo é xa un caldo que é o que se lle pode chamar o caldo cocido. Leva carne salada ou salpresa, que leva osos, ternera, vaca, polo, chourizos, patatas, verduras. O caldaretallo é como se fose un caldallo, pero ademais é como máis rico, non? Máis abundante. E a parte, pois, leva os bolos do pote, botillo, cachucha de porco, uñas, orellas. Estes tipo de caldaretallo facíase máis para celebracións grandes da casa, para bodas e así. A jaldrumada era como se fose un caldo de probes, no que non se lle bota carne, solo a mellor algún osiño así do espiñazo ou algún osiño de ternero ou así, e tousiño, un cachiño de unto e verdura. Verdura que se botaba a tarteira rompendo a cas mans. Era máis ben para comer unha fuente de verdura. Esa é unha jaldrumada. Despois temos a papa lambersa, que era cando xa se acababa a pota do cocido, non quedaba carne, e apenas quedaba tamén nada para poder comer un caldiño, ou sea, unha tasiña de caldiño. Entonces, cando se quentaba, botábaselle un puñado de fariña milla, e iso facía que espesara. Entonces comíase como unha especie de papas de fariña, pero era moi líquido. Esa é a papa lambersa. E despois temos o caldo dos defuntos, ou caldo de lentellas, que se chama. Aquí servíase, eu acordo, a servilo nos días no que había un defunto na casa, despois de leválo ao cementerio e acompañalo, a xente viña outra vez de volta para a casa, bueno, a parte de parrexar, para comer unha tasiña de caldo dos defuntos. Era un caldo que era como blanco, non levaba verduras, solo levaba osos, era unha agua que se facía con osos, ou tamén se tiñas tallada, pero á xente non se lle daba carne, era como unha especie
de respeto ao difunto. Non dar carne. Na agua de haber cocido os osos e a tallada, quen a tiña, quitábase todo e nesa ajuiña cocíanse patatas e lentellas. Despois, ao final, facíase un sofrito na sartén con cebola e pimentón e botábaselle por riba. Iso é o que se lle daba a xente despois de rezar o rosario. A variedade de combinación de ingredientes para facer un bo cocido gallego é tan diversa que poderíamos atopar, non sei, miles de recetas diferentes para chegar a un mismo plato. Pode levar carne de porco, de ternera e de polo, ou vaca ou jalo, pero o mellor é que leve unha combinación das tres. E as carnes poden ser saladas, frescas, salpresas, en salmoeira, curadas ou afumadas. Unha combinación de dúas ou tres de cada, pois, tamén estaría moi ben. E que a verdura vai nos a pasar exactamente igual. Podemos escoller entre unha variedade tamén moi amplia. Da igual que sexa de rabisas, de repolo, de verdura de col, de grelos, de navicol. Así que agora vou preparar as cousas para facer o caldo mañán. En un bol con abundante agua, poñemos as lentellas de mollo. Contamos máis ou menos un bo puñado por persona. Os osos que teñamos salados, eu neste caso teño aquí un cachiño de costilla e vou a coller uns osos do espiñazo. Lavámolos para quitarlle o sal e estes osos a desalar pódense poñer encima das lentellas. A orella, aínda que non é necesario poñela a desalar, si ten moita carne aquí abaixo, si que está ben que se desale. Ben cuberto de agua. Agora vou a salpresar carne, o sea, poñela en sal solo de un día para outro. Esta é unha paleta, unha padre de porco, e vou a quitar solo un cachiño. Pero vou a quitar tamén a pelexa para salar. Este pelexo da pá é unha tallada que é moi sabrosa, moi rica. Eu corto e saloa, corto en cachiños e poño a pasalar para despois facer o mellor o jaldrumado ou así, ou verduras cocidas. Vou a salpresar tamén un cachiño de solomillo, un rabiño de porco e un cachiño de ternera. Vou a escoller a parte esta da costilla mamiña. Sal por abaixo. E como a costilla salada na miña casa non lle gusta a todo o mundo, pois vou a poñer un cachiño así de costilla solo salpresa. A min encántame botarlle ao cocido osos de ternera, os de caña, porque me gusta moito a médula, e osos así da rodilla. O que pasa que estes osos eu sempre os puño tamén en unha pouca agua, solo agua, porque desangranse moitísimo, teñen bastante sangre, e se non se poñen de mollo, así unhas horas, botan o sangre todo na agua do caldo, e iso pois non está ben. A carne salada, a desalar, cas lentellas que están hinchando, a carne salpresa, e aquí os osiños que están desangrándose. É o que tiña que facer hoxe só fixe. Hasta mañán non teño nada máis que facer. Pois xa estamos aquí.
vamos a poñer a tarteira ao lume. Son as 10 da mañán, pero, bueno, facer o caldo leva tempo. E despois de poñer a tarteira ao lume, ainda teño que ir coller a verdura á horta. Así que, vamos a empezar. A cantidade de agua que temos que poñer vai a depender da cantidad de carne que temos para cocer e da cantidad de caldo que queiramos facer. Para calcular máis ou menos, a carne tenos que coller na tarteira, non? E ten que chegar á mitad, non pode sobrepasar a mitad. Ese é o tamaño da tarteira. E esa é a cantidad de agua que nos fai falta, cubrir completamente a carne que teñamos. E poñemos a ferver a agua. E agora vamos a ir preparando as carnes. Esta é a carne salada. Cambiamos de outra aguiña as mentellas. Estes son os osos que tiña a desangrar, que sabedes que sí que soltaron un montón de sangre. E esta é a carne que tiña salpresa, que tamén a vou a lavar para quitarlle o exceso de sal. Agora vou limpar un cachiño de polo tamén. 2 chouriciños e un cachiño bo de unto. O unto, para min, ten que estar moi ben curado. Ten que estar polo menos un ano curado. Eu ainda, despois de compralo, ainda o envolvo en papel de estraxa e o colgo, tendo cuidado que non colla rancio, pero ten que estar curado e así amarillo. Porque o unto que está blanquiño e que é tierno e que é fresco, digamos, non ten o mesmo olor, nin lle vai a dar o mesmo sabor ás comidas que lle ten que dar, que é o que buscamos. Non é o mesmo unto que tousiño. O tousiño, digamos, que é como a grasa que está inmediatamente antes da piel exterior. Pode ser da barriga, do lombo, do pescozo. O unto é unha grasa que está en dentro, que está rodeando as tripas. Cando se lle quita, en quente, cúbrese de sal e enrollase para poñelo a curar. Digamos que o unto non se come, que é para aportarlle sabor, e o tousiño, este non é só para aportar sabor, este é para roer. Cando a agua empece a ferver, empezamos a botar todas as carnes. Eu sei que hai moitísima xente que cose as carnes como por separado. E a verdura tamén á parte é así. Pa min é un error, porque o máis rico do cocido é que todo sepa todo, que todo estea cocido na grasa mesturada de todas as cousas. Entón, eu o que fago é botar todas as carnes á xunta, sabedes que á de riba poño os chourizos e máis o polo, porque é o primeiro que vou quitar. E o que vou facendo é quitando as carnes así como van estando cocidas. Os chourizos vounos a quitar en 5 minutos, o polo vouno a quitar dali a 10 minutos, despois vou mirando a carne que estea cocida e vouna apartando, pero deste xeito cósese todo xunto e esa agua vai a estar moito máis sabrosa que si coséramos como por separado. Eu xa sei que hai moita xente que non lle gusta que os chourizos solten a súa grasiña roja no caldo. A min encántame. De feito, se o chourizo non me solta color na agua, incluso lle boto un pouquiño de pimentón. E agora vamos á verdura. Podía apañar rabisas ou grelos, ou de repolo, ou verdura de col, que tamén teño dabondo, pero hoxe penso que o vou facer de repolo. Hoxe vou a botar repolos solos, pero eu incluso ás veces
Combino tamén verduras, e ao mellor botolle un repolo e verdura de col, ou unhas poucas rabixas e un repolo, tamén quedan ben combinadas. Cando xa quitamos carne suficiente e non nos fai falta aquí na tarteira tanta agua, botamos nunha tarteiriña á parte para poder coser as lentellas e que teñan o saboriño tamén ao caldo. Como as lentellas, como calquera legumbre, non se pode botar na agua quente, senón que se ten que ir cociñando pouquiño a pouco para que lle dé tempo a hinchar a parte de fora e que non nos rompa. Vamos a botar tamén un pouquiño de agua do grifo para enfriar esta agua. Que eu xa sei que as lentellas non hai por que coselas á parte, pero a min gústame encontralas e que non estean aí mezcladas pola tarteira con todo. Por iso a mí me gusta poñelas nunha tarteiriña á parte. A clase da patata tamén vai a influir moitísimo, porque para facer o cocido fainos falta unha patata que teña consistencia e que ao coser non se desfaja. Non todas as patatas son boas para coser. A agria, o sea, a clase patata agria, é bastante boa para estas cousas. Vainos a facer falta unha ou dúas patacas por persona e vámolas a escoller máis ou menos todas do mesmo tamaño para que a súa cocción sea uniforme. Ahora, antes de botarlle a verdura e as patatas, é conveniente sacarlle o unto, porque non é agradable encontralo na boca. E como o seu traballo xa o fixo, que foi deixarlle o sabor todo na agua, este unto ahora aí non fai nada, entón é mellor quitarlo. E agora xa, sin nada na agua, ca aguiña limpa, vamos a botar unha patata rachada, non cortada nin picada en cachiños, sino rachada. Metemos o cuchillo e rachamos para o lado, porque iso que vai facer é que espese, porque así solta mellor o almidón e vai nos a quedar un caldiño máis bonito, unha agua máis rica para comer e máis espesiña. Dependendo de gustos, como vos guste de cocida a verdura, pódese botar todo xunto, o sea, quedanos por botar as patatas e a verdura. Se vos gusta moi cocida a verdura, botádela canda as patatas. Pero se a min non me gusta moi cocida, gústame que aínda trisque nos dentes, que estea casi para roer. Entón, eu boto primeiro as patatas a coser e aos 10 minutos ou así, botolle a verdura. Normalmente, cando se fai o cocido con bastante carne salada ou salpresa, o caldo non precisa de máis sal, porque xa lle aporta o suficiente agua. Pero neste momento, a botar as patatas, debedelo de probar a agua, porque é o momento adecuado para añadirlle sal, por si vos ten pouco, para que as patatas collan máis sal e máis a verdura. Para min está exquisita. Eu sei que as zanorias non forman parte do cocido tradicional gallego, pero na miña casa gústannos e sempre lle boto algunha. Cando a verdura xa está cocida, botámoslle a carne encima para que se volva a quentar, deixamos 5 minutiños e apagamos hasta a hora de servir.
Se vos gustou este vídeo e me queredes botar unha man co canal, tendes un xeito moi fácil de me axudar. Solo tendes que darlle a like e suscribirvos se ainda non estades suscritas, por suposto compartindo os meus vídeos, para que así o canal vaya mellor e eu siga facendo vídeos para enseñarvos estas cousiñas que eu sei facer. Solo queda sentarse á mesa tranquilamente a disfrutar destes manjares. Que teñades moi bo día.